conto dos amaíns. Conta a lenda que fai moitos anos nun pequeno pobo do norte de Galicia, en cada samaín, as tres bruxas que vivían nunha cova baixaban a aldea e cada ano levaban un dos nenos no seu saco. Chegou o día do Samaín e Pedro estaba cos seus amigos facendo truco e trato pola aldea. Cando de repente viron algo que se ia acercando polo ceo. Eran as tres bruxas. Os nenos comezaron a correr. Pero unha das bruxas que voaba na súa escoba colleu a Pedro polo xersei e meteuno dentro dun saco. Cando as bruxas xa se ian do pobo, os amigos de Pedro saíron do seu agocho e decidiron seguir hasta a súa cova. Ao chegar, viron a Pedro nunha gaiola colgado do teito. As bruxas estaban ao redor dunha gran pota. Abracadabra, pata de cabra. Nese momento, os nenos deronse conta de que as malvadas bruxas iban cocinar ao seu amigo. Tiñan que facer algo con urxencia. Despois de moito pensar, un dos nenos desata a corda da gaiola e libera a Pedro. Nese momento, as bruxas danse conta e comenzan a perseguilos. Os demais nenos collen as vasoiras e con elas fan banca para tirar a pota, e a auga caeulle por riba as bruxas. Veuse unha luz e as bruxas desapareceron para sempre. Aínda que no pobo cada Samaín segue mirando o ceo. Colorín colorado, o conto do Samaín dase por Vale, esperade que a ver si teño foto vosa de